Pero bueno, eu, a ver, eu das luras tampouco non entendí, eh? Mas a lula é a fama galega. Perdeuse, medio perdeuse. A mí me dijo que lo de lula non sei que non sabía o que era. Pois, pues, pois. Pues. Mas tal vez teu pai e teu avó, tal vez, sí, tal vez. Pois, pois. Entón, xa temos dúas posibilidades. A casa, torna a Galiza, un país un rico. Okay? En Portugal, xa de unha forma, non temos dúas. Mas temos máis aquí. Este, isto é un clásico. Lulas ten un problema. Temos medo de que non os entendan. Ok? Se usamos calamares, somos galegos, non, un galego non me renuncia. Teño que usar a forma galega, pero date vergonha isto. Usar en Lula, entón que facemos? O dedo. Quero isto. Mantemos a pureza. Son puros. Son puros! E ainda hai outra posibilidade. Un quilo de chipirons. Non é o mesmo que Lulas, pero mantemos a pureza. E chipirons, españoles chipirones, ah, somos puros tamén. Mas non é exactamente o mesmo. Técnicamente, as Lulas e chipirons non é o mesmo. Entón, isto torna a Galiza un país fascinante. No Brasil e en Portugal sería só isto. En España, sería, en Madrid sería só isto. Nos temos cuatro. Galiza é un sitio distinto. Mas isto, no fondo, é unha metáfora, é un indicador de onde está o problema. Qual é o problema que houve sempre? Os galegofalantes, como comunicaban con castellanofalantes, tiñan medo, o sea, tiñan medo, non é a palabra. Podía haber problemas de incomunicación. Por exemplo, se usamos unha palabra como cedo, que todos conhecemos, tal vez o castellano non sabe o que é. Entón xa non usamos cedo, usamos outra cousa, temprano. Iso fixémolo, levo facendo iso 5 séculos. Facémolo todos os días. Todos os días. Que palabras galegas quedan a salvo? Aquelas que son iguais en castellano. Ou parecidas. Dicimos porto, porto, español porto, non hai ningún problema. Soño, sueño, ningún problema. Mas cando son moi diferentes, onte, español é ayer. Entón aí xa comenzamos. Por exemplo, ellos tienen 48 anos, os vellos decían ayer. Era moi habitual, non sei aquí en Anteixo, os galegofalantes usan ayer ou onte. Mas é o medo tamén, onte, español non existe. Entón, poner palabras que non existen en castellano, pasamos a usar a palabra castellano. Ok, máis. Ok, mas o tema non é só perder palabras, iso todo o mundo sabe, que perdemos palabras. E cualquier persoa que compara como falamos nós e falamos nosos pais, nosos avós, por exemplo, a miña avó usa a palabra valor. Cando o pan, cando un alimento está ben, está usado, usa esa cosa verde, valor. Mas a miña mãe xa usaba valor, usaba mogo. Perdeuse. E evidentemente a miña mãe xa me transmitiu valor, porque xa non usaba. Entón, vamos perdendo. Iso é o que todos podemos ver. Os nosos avós, a priori, farán mellor do que nos. A priori. Okay? Mas o tema non é só perder. Ok, eu vou dar unha noticia. Estas 10 palabras que aparecen aquí son tan castellanas como huerto, como ayer. Para casi todos non son palabras galegas, mas son iguales de castellanas. Temos coche, bolígrafo, esta palabra é do ano 1920. Foi o tipo que inventou esta palabra, que inventou e dixo, bom, vou chamar boli de bola e grafo con escrever. Bolígrafo, palabra modificada. Mas que son estes manos. Tumbona, gafas, piso piloto, folga, balonmá, parella de centro, día libre y libre. Ok, isto é como se dicen en Portugal. Ok? Coche e carro. Bolígrafo, careta, porque ten forma de carro. Isto non é para que digan así, é simplemente para que vexan como se podía ter dito de outra forma. Tumbona, que se está na praia, unha tumbona, en Portugal, despreguiza ele, que está despreguizando, magnífico. Gafas, de óculos, que temos oculista. De logo lentes? Desculpa? Lentes? As lentes son as pequeninas. Vai, son as pequeninas. Piso piloto, andar modelo. Folga interesante, por que? Porque folga en galego se existe. Folgar é descansar. Un folgazán, unha persoa que descansa demais. Entón, iso que provoca? Que realmente a maioria dos galegos digan huelga, ou huelga, porque folga non pode ser. Entón, en portugués usa a palabra francesa greve. Balonmán, en portugués é handball, que é inglés. Handball, handball, bola, man, hand, man, bola. Parella de feito, unión de facto. Día libre, día de folga. A descansar, dizer, folgar é unha cosa, facer unha greve é algo diferente. E Guiri, unha persoa estranxeira, é Camoni. En inglés,
Come on, baby. Come on, come on. Isto apenas para mostrar que podía ter sido de outra forma. É apenas iso. Non fai falta que se me por aborde dicendo vou usar estas palabras. Non fai falta iso. Vale. Agora vos vemos dicir como de regla. Ok. Idade media. Seguro que conoce. Isto sería variante de Portugal, variante galega. Falamos prácticamente igual. Estamos a nada de distancia, prácticamente o mesmo. E o castellano está no posterior. Ok? De facto, moitos galegos nos séculos XVI e XVII, cando iban a Madrid e non querían pasar por galegos, porque non tiñan moito estatuto, facíase pasar por portugueses. E o realmente interesante é que era fácil para eles facíase pasar por portugueses. Hoxe en día, quantos galegos son incapaces de facer pasarse por portugueses? Os meus irmãos non son incapaces, por exemplo. Eu sou profesor de portugués, non teño ningún mérito. Mas a maioria dos galegos hoxe en día non son incapaces. Hai uns séculos, cualquier galego ia a Madrid, dizendo, son portugués, dice, por onde ir a portugués? Hoxe en día, xa non dá. Mas, ok, vai avanzando o tempo e vámonos separando de como falan en Portugal, vámonos separando e vámonos aproximando a como se fala en castellano. E século XXI, vámonos aproximando máis. Isto apenas é unha metáfora. Evidentemente, depende da persoa. Por exemplo, o anterior presidente da Xunta, Touriño, falaba un galego que estaba quase aquí. Era un galego moi ruim, era moi ruim. E aí hai persoas que dicen que falan un galego moi xenuíno. Que dicen, non todos falamos igual. Mas o que realmente importante é como nos vamos separando, afastando de como falan en Portugal e aproximando de como falan en castelán. Mais. E esta é unha metáfora. Cando un galego fala, no fundo, o castellano está por todas partes. Isto é inevitable. Dicen, vamos a un bar e temos a voz de Galicia. Temos, sí, a voz de Galicia, que en Arteixo supiño xa a voz de Galicia. Vamos á televisión e temos un canal en galego e temos 50 castellanos. O castellano está por todas partes. É así. Entón, cando falamos castellano, rodeamos. Entón, non é fácil usar un galego máis ou menos auténtico. Non é fácil. Temos o problema tamén de que cando usamos luras pensamos, ui, non se entende, entón usamos o dedo. Pero non temos tanto tempo co dedo. Ora, hoxe estou, claro, temos, por exemplo, en vez de usar onte, queremos usar unha palabra, que sei yo, que non se xa bien, e co dedo funciona. Que dice, o dedo vale para o que vale, vale para un pouco. Veis? Entón, que obedecemos nos para o que sería lingua e lingua? Palabras que foran sustituídas polo castellano recuperadas. Galiza, por exemplo. O nome do país Galiza, para a mesa maioria dos galegos, é un invento do bloque. Mas non é certo. O bloque terá moitos inventos magníficos, mas o de Galiza non é un invento de Galiza era a forma que usábamos na Idade Media. Era a única forma que usábamos. A única. Mas hoxe en día, realmente, a mesa maioria das persoas pensa que Galiza é un invento do bloque, dos nacionalistas, ou do que sexa. Mas é a forma auténtica. Medio e non medio, dicer e non dicir, os días da semana. Segunda-feira, terça-feira... Entón, o que sería, o que nos propomos é recuperar todas estas formas. Despois, palabras modernas. Todas as palabras modernas que usamos son copiadas do castellano. Isto é lógico, insisto, isto non é para frasilarse, non é para, que desgracia, calma. É así. Por exemplo, isto chamamos bien canón o cañón, porque en español é cañón. Eso chamamos de ordenador, porque en español é ordenador. Se fose computador, diríamos computador. Os óculos chamamos de gafas, porque en español son gafas. Todo o que é moderno, copiamos. Que sei, o que máis pode ver por aí? Isto mesmo. Pantalla. Usamos pantalla porque en español é pantalla. Entón, o que nos propomos é usar as palabras computador, democracia, andar modelo, desenvolvimento sustentable, non desenrolo sostible. Que dice, en lugar de ir ao castellano, ir ao portugués, ir ao portugués do Brasil. Mais. E despois, cando teñamos varias formas, na mesma palabra, por exemplo, na Galiza dicemos, moito e moito. Cando cambia? Iso, eso. Eixo, eixe. Rin, rin. Xanela, ventá, fiesta. O que nos propomos é usar aquela que é común,
o resto das persoas que falan a nosa lingua. Por que máis para tanto? Simplemente por iso. Mais. Bom, levamos máis ou menos 40% de todo o que vemos claro. Máis ou menos está sendo áxil, está sendo... Levas a ver? Que coñazas a ti, que va a puta radio. Bom, non vou usar máis palabras sueces porque está pregando o vídeo, non? Eso está pregando, non? Depois contamos esa parte. Talle para atrás. Ok, para adiante. Ok, para adiante. Agora vamos ver o mapa. Vais? Vamos ver o mapa da evolución das linguas na Península Ibérica. Desde a Idade Media ata agora. Ok. Vai avanzando para baixo, ok? O español vai se expandindo. Ok, este mapa resume todo, no fundo. Vamos ver. A nosa lingua nace aquí. O castellano nace aquí. E o catalán nace aquí. Ok? Isto é un fato. As tres van para baixo. Ok? O árabe desaparece e van para baixo. E chegamos hoxe en día. Mas hoxe en día temos un mapa curioso. En catalán temos estas liñas castañas, estas liñas estas liñas castañas son do castellano. Quer dizer, en todo o territorio onde se fala catalán, case todo está misturado con castellano. En Portugal só hai a cola azul. E nos temos azul e esta. O que é diferente nos deles son as cores. Eles son azuis e nos somos azuis e castaños. Ok, máis. Máis? Bom, isto que soa moi serio, porque realmente devía ter usado unha frase un pouco menos técnica. Isto que me dice o seguinte. No século XV, XVII, o que era galego estaba habituado a falar con portugueses. Estaba super habituado. Era algo natural. O tipo podía ser de Arteixo, podía ser de Santiago, estaba habituado. Hoxe en día, a maioría dos galegos ven o portugués de Portugal e do Brasil como algo extraño. Mesmo así, se eu agora falase como fala en Portugal, vocês iam ser capazes de entender o que eu falo. Sim. E penso que está a entender o que eu falo. Isso é interessante. Eu não sei o que vai acontecer daqui a 100 anos. Talvez daqui a 100 anos, alguém faz o que eu estou a fazer agora, este homem é louco, isto, deixa-te falar. Mas agora vocês são capazes de entender o que eu falo. Há 5 séculos era ainda muito mais fácil. Era algo natural. Hoje em dia começa a ser algo menos natural. De facto, há muitos galegos que dizem, eu quando vou a Portugal, não sou capaz de entender as pessoas de Portugal. Vocês entendem os portugueses quando vão chegar a Portugal? Pergunto. Sim. Todos e todas? Entendem? Quanto mais ao sul, mais... Mais difícil. Sim. Ok, mas são capazes mais ou menos de conversar com eles. Sim. Bom, isso é o que faz que vocês sejam diferentes do tipo de Madrid. O tipo de Madrid não é capaz. Vocês são muito mais interessantes, em termos linguísticos, do que um tipo de Madrid. Vocês não são mais bonitos, não são mais inteligentes, são iguais. Mas, linguisticamente, são muito melhores. Eles são monolíngues, os pobres. Vocês sabem uma. E vocês sabem duas. Os portugueses têm a tendência, quando sabem que é desde fora, a falar-se castelhano. Porque são demasiado amáveis. São tão amáveis que se passam de amáveis. Então, agora, uma pergunta. Onde estamos no mundo? En termos culturales. Estamos aquí. Estas son as bandeiras dos países que falan galego portugués. Por exemplo, esta é moi coñecida, é a bandeira do Brasil. Esta tamén é fácil. Portugal. Esta é fácil. Galiza. E esta? Moçambique. Que bom. Ora, vos é difícil, que nin o mesmo sei. Esta? Timor. Entón, estamos no segundo, estamos neste. Son todos os países que falan en español. Venezuela, Cuba, todo iso. Entón, do meu punto de vista, o interesante é estar nos dos. Dicen, un tipo de Madrid está aquí. E non pode sair daí.
están aquí nada más. Nos podemos estar aquí y aquí. Y felizmente, la mayoría de nos estamos aquí, o cual é unha perda. O cual non estamos a aproveitar a nosa vantaxe. Insisto, non somos máis bonitos, non somos máis inteligentes, somos iguais en sentido. Mas temos dúas línguas, e dúas línguas super interesantes. Mais. Ok, vamos fazer un xogo. Vamos ver qual é o noso planeta. Temos aquí cinco áreas. Cinema, política, pintura, literatura e música. De aquí cinco persoas que do mundo que fala español. Temos Shakira, Ricardo Darín, Evo Morales, Vargas Llosa e Frida Kahlo. Shakira, a que se dedica? Música. Música. De que país é? Colombia. E que cidade nació? Barranquilla. É a Oxford. Como? Barranquilla. Pero isto é moi interesante, non? Isto é moi interesante. Repare, non só sabe a que se dedica, que non está mal. Sabe o país, sabe onde naceu. E con quen sabe? Eso es bueno. ¿Cuántos casos te murió ¿Cómo se hace? ¿O cabello moreno, loiro o auténtico? Ricardo Darín, ¿sabes sabe quién? Cinema. Cinema. Argentina. País, Argentina. Evo Morales. Bolivia. Política. Bolivia. Vargas Llosa. Literatura. Perú. Uruguay. Ok. ¿Y Frida Kahlo? De pintura. De México, ¿no? Ok, muy bien. ¿Viste regular?